O sector hoteleiro da provincia de Lugo prepárase con ilusión para abrir as portas nesta fase 3 de desescalada. Tras case 3 meses de inactividade e a piques de comezar a tempada de verán, os profesionais volven a ocupar a recepción e descolgar o teléfono para recoller reservas. Estamos notando unha, vamos a decir, un interés outra vez pola zona. A verdade que a xente está chamando, está facendo incluso reservas. O que pasa que son normalmente reservas con un período de cancelación bastante flexible. Xullo e agosto xa temos cerca dun 70% ahora mismo de ocupación aproximadamente. En hoteis como este de Foo traballan estes días nos protocolos de actuación exixidos polas autoridades sanitarias para abrir con todas as garantías. Hay que ver todo o que dice o reglamento. E, por tanto, estamos traballando nisso, isto tamén vai ser importante cara ao verano, que os clientes digan, oi, estou en un hotel protegido, sí ou non, estou en un hotel con todas as condiciones sanitarias, sí ou non. A Mariña é un dos atractivos para a chegada do turismo que busca sol e praia, e a baixa incidencia do virus na comarca pode favorecer o sector, que espera un aumento do visitante nacional. Tenen a lo da casa pois, unhas demandas que antiguamente pois, igual podían buscar xente aquí, pero outra xente en outros sitios. Entón, igual sí que se pode ver unha concentración nesta zona. O turismo rural será outra das opcións de interese na nosa provincia para o visitante. A Ribeira Sacra conta cunha numerosa oferta de aloxamentos deste tipo, preparados para recibir coa apertura da libre circulación no país a chegada de visitantes de outras comunidades. Fundamentalmente están chamando cataláns da comunidade valenciana, de Madrid tamén. E é que o visitante atopará nestas casas con historia, como a estas do século XVI en Sober e Taboada, descanso en plena natureza para pasar unhas vacacións inolvidables e seguras. Temos un recinto cerrado de 1000 metros cuadrados. Entón, si mantemos as distancias bastante amplias para que disfruten de todo o pazo e que podan os espacios naturales que disfrutarlos sin ter que estar xuntos un de outro. Sí. Un turismo sostible, non masificado, que nestes tempos de incerteza converte a Lugo nun destino con grandes fortalezas fronte a outras provincias. Un ambiente de confianza que a Deputación está a reforzar a través da campaña En Lugo Sí, posta en marcha para reactivar a economía dos sectores productivos máis castigados pola pandemia. A xente, dende logo, ten ganas de vir a Lugo e nos vamos a poñer todo o posible para que coñezan esta provincia do mellor xeito, coas máximas garantías e, sobre todo, ofrecendo a confianza que os nosos profesionais van a poñer en cada un dos establecementos en canto abren as portas. Unha época estival que o sector afronta con ilusión e a esperanza de remontar as importantes perdas de tempadas claves para o turismo lucense, como a Semana Santa.